Antes que nada, felicitar ao BNG e a todos os que de alguna maneira disfrutamos do seu apoio durante estes 40 anos, precisamente por ese 40 anos ou este 40 aniversario. Para min o papel fundamental do BNG ao longo destes 40 anos foi axudar a organizar e a representar a persoas que temos intereses no ámbito da cultura galega, na defensa do seu vehículo que é a lingua e no seu soporte que é a economía. Felicitar outra vez ao BNG porque nos sirveu de vehículo a moitos e axudounos a organizarnos e a non sentirnos solos nese camiño de defensa dos intereses que como galegos nos corresponde simplemente por haber nacido aquí e haber nacido en galego.